A miña obra para esta exposición titúlase Isolamentum, é unha peza feita en acrílico sobre lenzo. Bueno, realmente o proceso de creación sempre son os mesmos. Eu intento basar o meu estilo na abstracción xeométrica e prácticamente en esta época, o único que diferencia con respecto ás outras son as cores, que xeralmente nesta época de confinamentos todas as obras que fixen foron moito máis apagadas que en outra época. A mensaxe, sencillamente, pero para para todas as obras, eu non intento transmitir ninguna mensaxe, sencillamente eu intento, o que me considero importante é notar a sensación que teñen os demais ao ver a miña obra en concreta, a sensación que os propios observadores experimentan, máis que eu transmitir calquera historia. Quizáis esta é unha das primeiras obras que empezo a facer en grandes formatos, que hasta ahora tiñan formatos máis pequenos. E, bueno, sí que en comparación con outras, sí que notaron a complexidade da obra en maiores elementos, maiores trazos, maiores complicacións xeométricas. O que intento reivindicar é a forma e o color como tema principal do cuadro e así facendo unha reivindicación á abstracción e á xeometría.